amigos e amigas. Falaba Teresa de rebelarnos, de transformar a nosa indignación en acción. E diso sabemos ben as mulleres. Porque cando veñen maldadas, as mulleres son as primeiras en pagar. E son as vítimas principais destas políticas de recortes de PP e PSOE. Podedes estar seguros de que cando se pecha unha escola infantil, hai mulleres que reconsideran o seu presente futuro laboral. Que cando se reducen as prestacións para atención de dependentes, cando se pecha un centro de día, hai mulleres que deciden abandonar o traballo remunerado e pasan a engrosar ese traballo nunca valorizado nin contabilizado. Esa é a realidade. A realidade é que a crise en Galiza ten nome de muller. Temos unha das maiores porcentaxes de mulleres a amarse no mercado laboral. Unha tasa de paro 2 puntos superior a 2 homes. Os nosos salarios son 2 máis baixos do conxunto do Estado. O 15% das galegas cobran 640 euros ou menos. Non hai mulleres no Consello de Administración de Nova Galiza Banco. Poderíamos seguir dando cifras e datos. Elevaríanos a un único diagnóstico. Como galegas, como mulleres, temos moitos motivos para rebelarnos. O BNG é o voto útil de protección de servicios públicos esenciais para mellorar as condicións de homes e mulleres, para avanzar na igualdade real. Demostremos que as políticas de igualdade non son un luxo que non nos podemos permitir. Son parte esencial da sociedade que queremos construir para Galiza. Démoslle cos nosos votos a forza necesario ao BNG para facelo, por Galiza.